para Médicos do Mundo creemos que é unha experiencia maravillosa ter a oportunidade, por fin, de ofrecerlle ás persoas coas que traballamos de xeito habitual un espazo de ocio neste marco incrible, cunhas paisaxes brutais, poder facer exercicios que as relaxen, que nos unan, xuntarse con outras mulleres, disfrutar tamén dunha gastronomía, bueno, é algo, desde logo estamos moi agradecidas e procuraremos e confiaremos en que se volva a repetir, claro que sí.